A literatura galega contemporánea encétase nos comezos do século XIX, enteiramente desvencellada da tradición medieval. As primeiras manifestacións literarias da lingua galega na Idade Contemporánea son versos ou prosas de propaganda política ou patriótica, contemporáneos da Guerra da Independencia. O romanticismo fixo posible o florecemento da poesía galega contemporánea. Por unha banda, o seu interés polo tradicional apurou cara aos temas de inspiración galegas ou escritores. A despersoalización espiritual de Galicia, a súa pobreza material, a sangría da emigración, en fin, o estado evidente de decadencia en que os poetas de meiados do XIX atoparon a súa terra determinou que aquel lirismo fora elexíaco. Até que ponto unha disposición natural do pobo galego foi causa da intensidade da nota lírica na poesía do país é cuestión que nos mergulla no problema da saudade da súa relación co lirismo.